Vamos con outra recetiña con Bonito do norte de Galicia. Esta vez tamén vai ser basada un poquinho na tradición. Esta receita consta de 3 pasos, que sería, por un lado, o peixe, o bonito, tamén vai cortado como en lingotes. Nos aquí traballámosla con soplete, na casa podemos facer nunha tisoliña tranquilamente, volta e volta. E nada, por outra banda temos un pil-pil de piquillos, que simplemente os piquillos cun poquinho do caldiño que trae dentro, un dentiño de allo, aceite, a eso ligamos, aí damos, traballamos un poquinho como se fora un pil-pil. O terceiro paso pois sería o tofe de cebola, vale? Partimos dunha cebola caramelizada, ben picadiña, facemos un pureciño, cortamos o bonito en taquiños máis ou menos dun bocadiño, decoramos cos puntiños de tofe de piquillo, coas espiñas que non as tiramos, pois facemos un caldiño coas espiñas do bonito, demos un toqueciño no prato, un poquinho de aceite virxe, tamén galego se pode ser, e nada, riquísimo, que aproveite.